Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista aquí en Diario da Arousa. Hoxe temos con nós a Xaquín Rodríguez Pomares, que foi fundador e foi presidente tamén do colectivo ecologista do Salnés. Bos días, Xaquín. Bos días. Gracias por vir. Nada, un placer. Bueno, contame un pouquiño como foi ese nacemento do colectivo. Pois o colectivo ecologista do Salnés comezou creuse a partir dunha asociación previa que había no Grove. Era unha asociación local tamén con inquedanzas ecologistas de conservación do medio, que era a Asociación Ecologista do Grove, que fundara Luís Rei, xa falecido, e un grupo de amigos e compañeiros e colegas que tiñan pois inquedanzas de protección da natureza nun momento no que era bastante frecuente unha agresión ao medio, un uso do medio non sostible, un deterioro que estaba empezando a notarse, non? Este grupo, o meu contacto con Luís Rei, que simplemente porque el traballaba onde eu vivía, pois deu lugar a que nos xuntáramos máis dunha vez e planeáramos ampliar esa sensibilidade a toda a comarca, porque o problema non era do Grove solo, era de toda a zona. Coincidiu cun momento onde xurdiron en Galicia un montón de colectivos ecologistas. En prácticamente todas as comarcas galegas, con máis ou menos actividade, había colectivos ecologistas. E a partir de aí, pois, con moito tempo, con campañas de sensibilización, con unhas charlas que demos en Cambados, con unha chamada a xente en xeral para, como se facía entonces, para acudir a concitar sensibilidades alrededor dun colectivo ecologista, pois no 91 fundouse o colectivo ecologista do Salnés. Que evolución notas na xente, na sociedade, de cara ao ecologismo? Notas unha mellora? Pois noto unha mellora moi grande, moi grande. Hubo algún momento, algún punto de inflexión, desgraciado punto de inflexión, como o Prestige, onde a partir de aí pois empezou a haber un maior cuidado. Se notaba a xente que falaba de outro xeito da natureza. Non era... Cambiouse, digamos, a mentalidade. Pasouse dunha mentalidade desarrollista, basada no uso e disfrute da natureza, a unha mentalidade máis respetuosa. Isto se foi notando e tamén, lóxicamente, pasaron 30 anos e hai un ciclo xeracional que é moito máis sensible, non? Isto en canto á sensibilidade. Claro, que pasa? Que hoxe as agresións ao medio non as fan as persoas concretas. Mais, está bastante penado se unha persoa corta un árbore sin permiso, non? Cosa que ten certa lógica, non? Pero hai empresas grandes que sí que teñen carta branca. E hai moitas veces institucións que teñen carta branca. E iso é o máis preocupante. Non é tanto a pequena agresión, que antes era moi frecuente, e a falta de sensibilidade da xente, como pois un modelo no que se sigue primando o desenvolvemento non sostible, ou a veces con simplemente unha imaxe de sostibilidade que é falsa. E pode ser isto que fai tamén que moita xente diga pois eu non reciclo, pois non, porque total, xa hai empresas que contaminan, pois total, o que faga eu non ten moito peso, non? Pode ser que iso inflúa? Pode ser. De todas formas, podoche poñer un exemplo, porque é moi sorprendente. Hai algunha empresa que era especialmente lesiva para o medio e que ahora deu un cambio radical. Digo o nome, eu, cando era presidente, dinlle moita caña, falando en plata, a Cerámica Campo. A Cerámica Campo quemaba aceite usado, eu creo que non tiña controls, botabas enriba do mar, facía moitas barbaridades, e agora é casi un modelo de sostenibilidade. Deixou de quemar aceite, reciclou materiais para construir materiais novos, ten un enorme parque de placas solares, co que move parte da súa industria. É dicir, se pode cambiar. Tamén hai moitas subvencións, hai que aproveitalas para isto, non? Pero estamos nun proceso onde hai unha oportunidade para facer as cousas ben, e tamén, por desgracia, sigue habendo empresas ou entidades grandes que se están metendo en
en proxectos que non son sostibles. Estou pensando en Altic, por exemplo, ou en as mineiras que están empezando a planear pola xeografía galega. Supoño que tamén estades comprometidos co tema de Altri, non? Pois nas manifestacións e todo eso. Sí, porque nos parece como romper con un modelo que está empezando a funcionar de alguna maneira, non? Un modelo de sustentabilidade, un modelo, ademais, que é atractivo para o turismo. Alti está nunha zona, unha zona como toda Galicia interior está perdendo poboación, pero tamén hai iniciativas de sostenibilidade moi interesantes e que van a relanzar a zona, o están relanzando, o mesmo Camiño de Santiago e todos os camiños asociados, pois manteñen unha poboación estable. Hai granxas de produción ecolóxica, é dicir, hai casas rurales, hai unha hostelería sustentable, eu creo que vai a conseguir destruir máis empleos en unha amplia zona, incluso na Ría da Arousa, dos que vai a crear. O sea, desde un punto de vista económico, como estrategia política a medio prazo, creo que é un fracaso, vai ser un fracaso. Falabasme antes do Prestige, queria che preguntar se pensas que só espabilamos ou só co tema do ecoloxismo cando hai así algunha gran catástrofe, non? Ou agora cada ano que a xente di, o cambio climático. Sí, é certo, é a nosa forma de funcionar. Hai un conto moi sinxelo que é dúas rás. Unha rá se pon un cacharro con agua que quentamos, poñemos o lume e quentamos. A rá adáptase á temperatura da agua, hasta tal punto que non sinte que a agua sube de temperatura e acaba morrendo. Se collemos outra rá e metemos no cacharro onde morreu a rá, salta, o sea, se nota enseguida fai todo o posible para sair e salva a vida. Moitas veces pasa eso. Se os cambios son moi lentos, non somos capaces de percibir, nos vamos adaptando. Pero se hai algo que se nos impón de repente, saltamos. E esos saltos, pois, a veces son o motor, moitas veces, dos movimentos sociais, por desgracia. E claro, nun colectivo ecoloxista, pois, temos o privilexio de ser visionarios do que vai pasar. Se temos esa capacidade de previsión. De feito, eu recordo que hai 20 anos, 30 anos, decíamos cousas de como iba a evolucionar, como tiña que evolucionar o medio, ou a relación co medio, e que ahora se empezan a dar. De feito, pues, hai, por exemplo, maior respeto á costa do que había antes, aos ríos, aínda que siga habendo deterioros. E, como digo, a veces non son tantos particulares como institucións as que deterioran, e hai que cambiar eso. Que zonas daqui da comarca notades especialmente deterioradas ou que habería que coidar especialmente? Mira, a comarca do Salnés ten puntos aí onde sí hai pequenos ataques, non? Moitas veces son os propios concellos os que fan cousas onde non deben. Pero, visto globalmente, o gran problema do Salnés é o cultivo do albariño. A ver, vou dicir unha cousa que todo o mundo sabe, pero que nadie di. O cultivo de albariño non é sostible no Salnés. Hai que meter unha mano de sulfato cada 7 días. Son produtos moi agresivos, 7-10 días máis ou menos. Calculamos desde mediados de marzo hasta mediados de agosto, que cando se dice sulfatar, se mete unha cantidad enorme de biocidas, de produtos agresivos co medio, coa vida, coa terra, coas aguas, co aire. Por qué? Porque vivimos nunha zona extremadamente húmida. Nos temos brazos de terra no medio de rías. Isto, o sea, a humedade ambiental das Rías Baixas é a maior da Península Ibérica, pero a maior con moito, tanto en verán como en inverno. Isto fai que o cultivo do albariño non sexa sostible desde o punto de vista ambiental. Que sucede? Non vamos a decir deixamos de cultivar albariño, porque isto é un motor económico, é un símbolo da zona, ademais, bueno, pois,
hai a xente que lle gusta moito esa cultura do viño, e o que hai que facer é parar. Hai que parar de plantar. Porque, máis, as plantacións están meténdose en lugares onde non deberán plantarse nunca. Suben as ladeiras dos montes, chegan ás beiras dos ríos, sin protección de bosque de ribeira, que sería algo ideal para impedir a contaminación directa, están no borde do mar. As plantacións de albariño, dúas medidas, hai que paralas, e outra, hai que empezar a poñer barreiras vegetais para, como diría, desintoxicar, para aliviar, para impedir que toda esa polución producida, toda esa contaminación, chegue ás zonas habitadas, se estenda, se faga unha gran masa de contaminación dentro do Salnés. Nos chegamos a unha zona, imagino, do Concello de Meaño, Concello de Cambados, nun momento onde todo o mundo está sulfatando, é irrespirable. Eu vivo rodeado nun mar de viñas e a veces asústome, porque é irrespirable. O sea, fai daño. Iso sabe a xente, Pero, claro, hai que poñer medidas, hai que empezar a facer barreiras vegetais e parar a extensión dos cultivos, parar os cultivos, que non haxa máis. Ademais, por unha razón económica, canto máis oferta, haxa, os precios máis van a baixar. E a calidade, a veces, tamén se resinte, non? Que hai cultivos de albariño en zonas onde non son albariño, por exemplo, no Val do Ulla, etc. Pero é o que hai. E na outra parte, por salientar algo máis positivo, preguntabache por zonas que estean máis en risco, que zonas hai importantes que a xente mellor non coñece, zonas naturais importantes na comarca que se poidan visitar? Eu creo que temos sempre pensei, nos vivimos no paraíso, por decir de alguma maneira. Temos, pese a todo, sigue habendo ríos con certas zonas de vegetación de ribeira que ahora se poden pasear casi todos. A costa, hai unha costa variadísima, temos desde acantilados, tómbolos, istmos, zonas de dunas, illotes, cons, petóns. Hai unha variedade enorme de... As rías son... unha viaxe polas rías é unha preciosidade. Temos o mar, que sigue sendo, tamén gracias aos mariscadores e os mariñeiros que o respetan e queren respetalo, sigue sendo unha maravilla, e temos un espacio protegido que agora está a tope. Agora é un Serengueti de Galicia. Agora vamos ao Bao, un momento a Fianteira, a zona do espacio protegido, poñemos un telescopio e un bullicio de aves migratorias que veñen de outras zonas, e que é unha auténtica preciosidade. E que che quería preguntar por eso, porque facedes actividades, quería que me contaras un poquinho que actividades facedes, porque unha delas é a observación de aves, que fixestes unha recentemente. Sí, a ver, nunca deixamos de facer actividades. Últimamente, este fin de semana pasado, fixemos de observación de aves, que é unha típica, non? Hai anos facíamos unha actividade mensual. Lóxicamente, as nosas capacidades de recursos non sempre foron iguales, non podemos manter un nivel de actividade sempre igual. Pero, naquele momento facíamos actividades de botánica, de xeoloxía, de observación astronómica, de aves, de prácticamente todo, non? Durante prácticamente todo o ano. Iba xente ás actividades, bastante común ver un montón de xente nas actividades. Facíamos, por exemplo, actividades de recuperación de aves petroleadas, de cetáceos, de tartarugas cando chegaban. Esas eran actividades relacionadas co medio, non? E despois, a parte das denuncias, sempre estuvemos pendentes do medio, da calidad do medio, e de dar a coñecer o medio á xente, porque a única forma de que a xente valore o que ten é coñecendo. Iso é unha norma do ecoloxismo. Mentres non ves o que hai, non pode ser sensible, non? Ollos que non ven, corazón que non sinte, é así. E que perfil de persoa vai a esas actividades, por exemplo, de observación de aves, e como se pode participar, como se poden anotar para participar? Bueno, cando esas actividades son abertas, entonces, o colectivo ecoloxista do Salnés
dispón de telescopios que se consiguen de distintas maneiras, a veces particulares, a veces solicita, e ten guías, persoas que guían, e libros de aves, non? E o que fai é enfocar as aves, e a xente vai a veces xente con rapaces, é xente normalmente que lle gusta a natureza, xente sana, xente, con inquedanzas, non? E que é unha actividade moi recomendable, verdad? Porque é unha mañán distinta, donde de repente se te sorprende da enorme cantidad de especies de aves que hai, aves que veñen do norte de Europa, atravesando miles de kilómetros de costa e de continente, e chegan aquí e están aquí comendo, descansando, vivindo. Entón, hai de todo, pode haber 40 especies distintas aquí, desde, águilas pescadoras, hasta os viruricos, os mazaricos, as píllaras, a veces algún ánsar, patos de distintos tipos, porróns, cercetas, pato cuchara, todo, hai de todo, non? E todo aí nun espacio pequeno, reducido, nun ambiente agradable, porque a xente está a pasarlo ben. Bueno, supoño que esa actividade de observación de aves é bastante gratificante. Non sei se as de limpezas de praias, limpezas de ríos son tan gratificantes ou non. A ver, a que se fai todos os meses, ou casi todos os meses, é a actividade do Proxecto Ríos, onde o colectivo ecologista do Senés ten apadriñado un tramo de río de, non me acordo exactamente, de 1,5 km, 2 km máis ou menos, que é máis que nada unha mostra para tamén controlar como é a calidade das aguas, como están as beiras dos ríos, se hai especies de fora, alóctonas, un pouco como é o estado do río. Esas actividades non son desagradables, tampouco son actividades onde hai que ver que fauna hai no río, onde hai que valorar, sea un paseo polo río. Os ríos de Galicia son un dos ecosistemas que a xente que ven de fora máis lle sorprende do ben conservados que están, da vegetación que teñen ao lado, do amplios que son, da agua que teñen, porque hai moitísima vida na agua. É un bullicio de vida os ríos en Galicia. Vin tamén na vosa web que tamén dades consellos, nas vosas redes sociais que dades consellos, por exemplo, para facer xabóns ecolóxicos, para que non contaminen, este tipo de cousas. Non sei que consello daría para alguén que se queira empezar a comprometer un poquinho, que sería o primeiro que poderíamos facer, porque a veces ser ecoloxista é un pouco abrumador. Bueno, ahora por onde empezo, ahora que teño que facer, ahora como podo, non? Bueno, nós temos unha reunión mensual, agora en esta época hubo temporadas que había reunións semanais, largas, pero esta vez é reunión mensual e é nunha casa de Cambados, a casa de miña propiedade, o baixo é local do colectivo, na calle Hospital, solen ser os luns, por contactos coa página web, alguén que quera ir, pois será moi ben acollido, non? E que se pode apuntar tamén cando haxe algunhas actividades, Proxecto Ríos, observación de aves, ou que fagamos pode vir e contactar. A ver, nadie vai exixir nada a xente hai que, cando empeza hai que acompañala. Sí, pero hai que empezar por algo, non? Claro, de feito, un dos proxectos que quedaron cortados coa pandemia foi un proxecto como de traballo ambiental para a xente máis nova, que a ver se iniciamos outra vez. Pois un traballo ambiental que pode ser recorrer un tramo de costa para ver como é o estado, unha limpieza de praias, unha actividade de denuncia en un momento que pode ser a ver como está este monte cheo de basura, pois vamos a localizar a basura e solicitar ao Concello que vaya a quitala. É dicir, actividades concretas que poden ser como un inicio para o turismo ambiental, non? E que a ver se arrancamos, esa é a nosa idea agora. Tedes un proxecto xa algo de... Temos proxectos, temos que perfilar, estamos perfilando, a ver se hai algo xa para empezar. Bueno, pois nada, desexamos vos moita sorte, que sigades, pois levades 34 anos, falábamos antes, pois polo menos outros 34, facendo cousiñas polo medio ambiente. Moitísimas gracias por virse aquí. A vos, moitas gracias a vos. Gracias a vostedes tamén por estar aí, vémonos na próxima entrevista.